A Xunta ven de activar o xe mesmo o plan de vialidade invernal en Ourense. Os seis centros operativos e os medios distribuídos pola provincia para garantir a seguridade viaria nas estradas da Xunta ante as inclemencias meteorolóxicas propias desta época do ano permanecerán en servizo desde hoxe 1 de novembro ata o vindeiro 30 de abril. Deste xeito opera a través dos centros e subcentros de Ourense Cidade, Celanova, Berín e rúa. O plan inclúe na provincia un dispositivo de 46 máquinas, entre elas camións, pickups, retros, cuñas, follas, esparesadores de sal e estendedores de sal moira. Estes recursos permitirán a atención e o mantemento dos algo máis de mil kilómetros de estradas autonómicas na provincia para acadar condicións de seguridade viaria, especialmente nas épocas con episodios de climatoloxía adversa. Dentro deses 6000 km de rede viaria autonómica na provincia, vaise prestar especial atención aos case 450 km que por altitude son máis susceptibles de incidencias por acumulación de neve ou placas de xeo. O obxectivo desta iniciativa é mellorar as condicións de circulación na rede de estradas da comunidade que se pode ver dificultada no inverno pola presenza de fortes choivas, a formación de placas de xeo ou a aparición de neve. Este plan recolle medidas preventivas para anticiparse os contratempos que se poidan producir e medidas paliativas para reforzar a seguridade viaria en situacións meteorolóxicas desfavorables.